hoxe este pedazo de festival? Seguro quedastes todos abraiados. Pero isto non foi todo. Ademais das investigacións de cada grupo, quixemos incorporar as costumes castrexas e romanas para celebrar e conmemorar as datas máis sinaladas do ano. A de todas foi o 25 de novembro. Realización dun concilio castrexo en torno ao lume. Vamos queimar na fogueira todas as violencias que existen, especialmente as que son en contra das mulleres. No cole de Parga deixamos ben claro que ante estas situacións decimos sempre non. É a quenda dos tromanos! Que a través do seu senado nos axudaron a gobernar mellor este centro, dando voz a todas as clases para poder mellorar o noso cole. Este curso, o noso Consello Escolar Infantil converteuse nun Senado romano, onde os senadores e senadores de cada clase representaron ao seu grupo para trasladar as súas propostas e peticións para facer deste cole un lugar mellor. Salieron propostas moi interesantes. Tamén entendemos que non sempre é posible ter todo o que se pide. Pouco a pouco chegou o Nadal. E aínda que os romanos e castrexos non celebraban estas datas, non quixemos desaproveitar a oportunidade de facer un posto con algún dos seus adornos e xogos máis típicos no evento do ano. Feira de Nadal de Parga! grazas a un traballo conxunto entre familias romanas e familias castrexas, conseguimos reunir unha gran cantidade de adornos castrexos como marcos de fotos ou colares con trisqueis, ademais de xogos romanos como o tres en raya ou o tangram. A axuda do espírito navideño. Romanos e castrexos foron avanzando cara a paz definitiva. O día chegou o 30 de xaneiro, o día no que celebramos a paz. Nun mundo tan cheo de guerras, romanos e castrexos ensináronos que sempre hai máis cousas que nos unen das que nos separan e que, ante todo, somos todos e todas seres humanos. Baixo unha lema tan bonita, a muralla que nos une. Deixamos constancia na nosa gran muralla de escritos, palabras, pocemas pacíficas e símbolos castrexos e romanos que reclaman a paz mundial. Entrando no cole, atopamos unha super sorpresa. O corredor da entrada apareceu adornado cuns estandartes con debuxos de animais un pouco raros. É que os castrexos eran moito de simbolizar a súa conexión espiritual coa natureza, asociando algunhas das virtudes con animais. Por exemplo, o lobo, símbolo dunha irmandade tan forte como a que temos no cole. Nas tempo para máis chegamos a unha festa, a das festas máis importantes do ano. O Entroido! A celebralo, fixemos unha recreación histórica da invasión romana. Foi un gran traballo por parte de todo o cole, alumnado, profesorado e familias. Toda a comunidade participou na elaboración dos disfraces e dos adornos facendo obradoiros entre todos e todas. Seguindo a liña pacífica. Todos xuntos acabamos firmando a paz e convivindo en irmandade. Demostrando que non existe mellor premio para este cole que ter unha comunidade educativa tan unida. Xa para pechar as conmemoracións máis importantes, quedaba o 8 de marzo, o Día da Muller. Para elo, quixemos poñer en valor algunhas das mulleres máis representativas da época castrexa romana. Cada curso investigamos sobre algunha muller de importancia e expuxemos os resultados da nosa investigación no corredor do centro. Desta forma, nunha festividade castrexo-romana tan chula como a que estamos vivindo agora mesmo, concluímos a aventura anual pola nosa historia. Sen dúbida, curiosidade, desfrute e aprendizaxe foron da man na nosa particular viaxe polo tempo. Coñecemos datos e curiosidades que non sabíamos. Motivámonos por non parar de aprender a cada instante. Pero, sobre todo, fixemos gala do que significa este cole. Facendo as cousas xuntas e unidos, somos imparables.
Como di o proverbio romano que temos no templo da entrada, ubi concordia ibi victoria.